organizado polo Grupo Naturalista Hábitat e promovido por Emalsa. Vou dar paso a Ricardo Vázquez, director do Departamento de I+D+I de Emalsa. Hola, buenas tardes. Primeiro de nada, moitas gracias a todos por estar aquí. A verdade que, tendo en conta que isto foi unha operación de contraprogramación frente ao Deportivo, o éxito da afluencia enchenos de orgullo, porque nun intre pensamos que vamos ter algún tipo de problema ca asistencia, pero bueno, a verdade que a cousa está bastante ben. Bueno, primeiro que quero facer é agradecerlle ao Grupo Naturalista Hábitat o seu esforzo, a súa seriedade e o seu traballo na elaboración deste concurso de dibuixo naturalista que este ano cumple a súa quinta edición. Unha edición da que nos sentimos moi orgullosos porque realmente foi un proxecto que se iniciou con certas dúbidas, pero que realmente está resultando moi exitoso e que ademais contribuye ao que nos queríamos nun principio, que era promover o coñecemento desde un punto de vista naturalista do que é o entorno do encoro de Cecebre. A verdade é que o encoro de Cecebre, que foi unha infraestructura que naceu na década dos 60 e que se construiu nos 70, serviu para que a comarca da Coruña se desenrolase sin ningún tipo de problema durante 3 décadas. E a verdade é que nestes intres, nos que, como por exemplo este ano, tivemos a eventualidade de sufrir unha sequía importante, temos que darnos conta de que non solamente é unha infraestructura que nos permite progresar, sino que además nós tamén temos que facer algo por esa infraestructura, porque ese crecemento que se desenrolou na área metropolitana tamén está nestes intres amenazando un pouco as características dese encoro que de algún xeito poden derivar que no futuro a auga que bebemos todos poda verse afectada. Para garantir, digamos, de algún xeito esa calidade, o mellor xeito que nos encontramos é promover que a xente vexe ao encoro de Cecebre non como unha infraestructura hidráulica, sino realmente como un paraxe natural. E o concurso de dibuixo realmente o que nos permite é reflexar na sociedade esa situación. Eu, pola miña parte, simplemente quero agradecer a Reserva da Biosfera a súa presencia, César Romo como vicepresidente, tamén ao Concello da Coruña, a María, que sempre nos acompaña e nos dá apoio para este acto, e, por suposto, a Carlos Silva, que participa con nós na tarefa de puntuar ou validar, digamos, o concurso que, a pesar de que hai uns gañadores, a mí o que me gustaría reconocer é que todos en este sentido somos gañadores porque é moi importante a participación. Por a miña parte, nada, moitas gracias. Doy paso a Ricardo Ferreiro, presidente do Grupo Naturalista Hábitat. Buenas tardes, moitas gracias a todos por estar aquí. Quero agradecer a Ricardo Vázquez as súas verbas e tamén o apoio que prestou desde o inicio Emalsa, personalmente, a esta iniciativa, como di no principio, con certas dúbidas, a partir dunha proposta, pero callou, confiou en nós, deu-nos un apoio non só nese inicio, sino que se continúa no tempo e continuamos a facer e a desenvolver traballos xuntos. Gracias a Emalsa porque os estamos na súa casa, que tamén a casa de todos, a casa da auga. Agradecer tamén, dende logo, a María o seu apoio, a súa presencia representando o Concello da Coruña, e agradecer, dende logo, a César Longo pola parte da Reserva da Biosfera, onde se encadra este espazo natural. Quero tamén facer un agradecemento a Carlos Silva, que nos presta o real coñecemento e apoio técnico desde o punto de vista da ilustración, sendo senón, por non decir, o ilustrador da natureza, pois de mellor valorado na nosa terra e con mellor traballo feito. Por tanto, moitas gracias porque sempre de forma altruista se presta a colaborar con nos e a darnos a apoiar nesa parte técnica que sexa da mellor calidade posible. Abordando un poquinho o que comentaba Ricardo Vázquez, decir que esta proposta, a proposta do certame de dibuixo, a proposta de dar a conocer os valores naturais do encoro de Cecebre, efectivamente encaixa moi ben con esa política de Emalsa de pensar, como realmente é certo, que a conservación da biodiversidade é a mellor inversión que se pode facer para que nós aquí na Coruña teñamos unha auga
potable, unha auga limpa, unha auga da mellor calidade posible. Está demostrado en outros ámbitos, especialmente remarcable o caso da cidade de Nova York, que a conservación do espacio natural do que provén a auga que beben os cidadáns é a mellor inversión que se pode facer e, ademais, é económica a longo plazo. Non quería rematar sen agradecer aos compañeiros da Xunta Directiva e aos colaboradores do Grupo Naturalista Hábitat a gran, enorme cantidade de horas invertidas ao longo deste proxecto para conseguir que funcione como está a facer e para poder estar aquí con todos vos. E para rematar, desde logo, para agradecer a participación de todos os que tedes aportado obras a este concurso e, de maneira especial, moi especial para nós, as obras infantís, a participación dos rapaces, porque neses rapaces, que en eses rapaces coñezan a biodiversidade e a importancia de conservala é onde reside o futuro da nosa sociedade. Moitas gracias. Dou paso a César Longo, vicepresidente da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas Terras do Mondeo, alcalde de Padrón. Boas tardes a todos e a todas. E eu, en vez de empezar agradecendo, vou empezar felicitando, ¿no? Felicitando además por haber tido esta idea tan boa e tan maravillosa, e que además demostra que non solamente EMALSA está para gestionar e que a empresa teña beneficios, senón para que tamén preocuparse da biodiversidade e facer algo tan importante como que se conozca tanto os nenos como os maiores, ¿no? E, bueno, felicitar tamén ao Grupo Naturalista Hábitat, que xa nos coñecemos por outras colaboracións que tiveron no Concello de Paderne, e realmente o que hai que admirar deles é a súa dedicación e o seu amor pola natureza, polo medio ambiente e pola biodiversidade. Con estes dous ingredientes é fácil ter éxito e ver esta maravilla que está exposta aquí, ¿no? E quería facer a incidencia, porque xa casi todo está dito antes, de que a mí me alegra moitísimo ver que no concurso de dibuixos, nos premios de dibuixos, están os nenos, que son o futuro, e é no que temos que invertir, no que temos que concienciar, no que temos que estar sempre pendientes para que vayan nesa amor, nese respeto que hai que ter pola natureza e pola biodiversidade, e, sobre todo, a participación dos maiores, ¿no? Porque, bueno, os maiores tamén necesitamos educación para o cariño á natureza, ¿no? Sobre todo os que nos educamos pues, en outros tempos en donde pues, a biodiversidade que hai no encoro era máis para cazala, para maltratala, para divertirnos con ela que para cuidala, ¿no? En aqueles tempos abundaban moitísimas as arrás no encoro de Cecebre, e unha das cousas que a mí me gustaría volver a escoitar no encoro de Cecebre eran aquelas digamos, desgraciadas que non paraban de croar e que estaban sempre molestándonos, e agora pues, temos que conformarnos con non sentidas. Por lo tanto, felicitar esta dedicación e esta formación aos nenos, pero tamén felicitar esa educación que necesitamos os maiores para retomar ese cariño, ese amor á natureza desde outro punto de vista que non tuvemos de nenos, ¿no? E logo, felicitar o Concello da Coruña, que é o meu concello, porque ainda que eu sou un alcalde de un concello da Mariña de Paderne, eu nací nesta cidade, e ademais nací moi cerquiña daqui, criei en esta casi zona de maratón, onde entrenábamos de pequenos no fútbol, e onde había unha finca que estaba sin edificar moitos anos, e que había bastante biodiversidade aquí. Había bastantes animales que hoxe non hai, ¿no? Por lo tanto, felicitar ao Concello da Coruña por prestarnos esta maravilla de edificio para ter a exposición e darles gracias tanto ao Concello como a EMALSA como a Hábitat de que vai a estar as digitalizaron este ano e vai estar itinerando polos concellos todos
da comarca. Por lo tanto, os dibuixos nos que traballastes e puxestes todo o cariño e todo o empeño non se van a ver só aquí, sino que se van a ver en toda a comarca da Reserva da Biosfera da que son vicepresidente. Por lo tanto, gracias por haber feito este traballo, que teñades suerte nos premios, e o que non ganou participou e levará tamén un diploma e un agasallo deste evento, non? Quero darvos paso, non os molesto máis, e quero darvos paso á concelleira de Medio Ambiente da Coruña, María García, que, bueno, pues é a anfitriona e a que realmente le temos que agradecer o que este hoxe facemos esta exposición. Moitas gracias. Bueno, agradecer a min non, a vos a participación, eu creo que a Habitat, a Emalsa e a Reserva da Biosfera que organicen estas actividades. Eu quero ser moi breve porque creo que é importante sodes vos e os debuxos que fixestes, pero contarvos unha anécdota. Eu cando tiña 14 anos vin no xornal que un grupo ecologista da comarca organizaba unha viaxe por Europa e lle pedín ao meu pai que me deixara ir. A miña nai non quería, pero o meu pai convenceu-na e a mí me fun eu 2 semanas en autobús a percorrer diferentes países de Europa. Foi unha experiencia que me marcou por completo. Estivemos en Francia, estivemos en Holanda, estivemos en Alemania, en Suecia, en la Pindirica. Visitamos a sede de Greenpeace, a sede de Cruz Vermella, un montón de proxectos que querían proteger o medio ambiente. E eu, cando volví, despois do verano, no instituto, creamos un grupo ecologista, ali no instituto. Entón, organizábamos exposicións parecidas, organizábamos excursións en bicicleta, subíamos as bicicletas no tren e nos íbamos ás pragas do Eume, e a verdade é que foi unha época absolutamente maravillosa, non? De coñecemento e de amor pola natureza. Logo estudiei Medio Ambiente e agora son conselleira de Medio Ambiente na Coruña, e como a min, moitas desas persoas que nese grupo, compañeros e compañeiras, pois a verdade é que aprenderon a coñecer, a respetar e a proteger a natureza, que agora mesmo están traballando profesionalmente neste sector. Por que vos conto isto? Porque me parece importantísimo o que está pasando hoxe aquí. Me parece importantísimo que organicedes concursos e actividades destas características, e me parece importantísimo que participedes. Dende a Coruña estamos tentando tamén proteger e conservar a natureza, xa non só en Coro de Cecebres, senón eses espazos protegidos que nos quedan na Coruña. Estamos tentando plantar árbores por toda a cidade, estamos traballando para restaurar os ríos, que na Coruña había ríos que antes pasaban e atravesaban a cidade, pero non é posible facelo se non temos o apoio e as ganas da cidadanía. O Concello pode facer moitas cousas, pero necesitamos ser moitas máis persoas na protección e na defensa do medio ambiente. Por eso, vos dou as gracias, vos felicito e vos convido a que sigamos traballando xuntos nestas e noutras actividades destinadas a coñecer, a amar e a proteger os valores naturais. E eu non canto nada máis, porque creo que en realidad o importante é disfrutar dos debuxos de tanta calidade. Vexo que cada ano son mellores, a verdade é que é unha pasada, e pasar xa directamente á entrega de premios. Moitas gracias. Reitero mis gracias a todas las autoridades por estar aquí con nosotros un año más, a todos vosotros por venir y son todos los participantes en este quinto certamen de dibujo. Este año tenemos un total de 68 participantes, 31 de ellos fueron nenos, 37 adultos. Entre todos presentaron 130 obras. Fueron 45 de nenos y 85 de adultos. Estamos moi contentos con esta participación e contamos con todos vos para o próximo ano, porque isto vai seguir un ano máis e outro, e esperemos con moitos, e contamos con vos e que corrades a todos entre todos os conocidos para que a participación sexa maior cada ano. Os pedimos por favor dos cousiñas. Primeiro, que ao final da entrega de premio queremos facer unha foto de familia, e se podedes esperar para esa foto os agradeceríamos moito. A entrega de premios non será moi longa e sería bo ter unha foto con todos. En segundo lugar, que se tedes durante o acto alguna dúbida, temos compañeros do Grupo Naturalista Habitat que están aí á esquerda e les podedes plantexar a eles.
sen enrollame máis, imos entrega de premios, se va a facer entrega dun diploma e dun lote de produtos cortesía dos organizadores e dos colaboradores no acto. Imos empezar pola categoría de nenos, que engloba os menores de 14 anos. O gañador na especie, neste caso gañadora, na especie rata de auga, Julia Mayor Gale. Gañadora na especie libeliña do lusco fusco, Ilenia López Alborés. Gañadora na especie gaiteiro azul, Carla Andrea Vilca Rodríguez. Gañador na especie boga, Iván Sande Sánchez. Recolle o premio David Suárez García. Gañador na especie Merlo Rieiro Xoel Morenza Álvarez. Gañador na especie Adeleira David Suárez García. Gañadora na especie Mosca da Pedra, Laura Pampín Sanabria. Gañador na especie Mosca de Mayo, Bosco Lourido García. Gañadora na especie Freixo común, Erika Selena Vilca Rodríguez. Gañador na especie auganeira Daniel Cerreño Meilán. Recolle o premio Bosco Lourido García. Gañadora na especie Lavandeira Real, Victoria Isabel Ovie Suárez. Recolle no seu lugar un membro do Grupo Naturalista Hábitat. Gañador na especie
especie morcego de Dobentón, Antón López Iglesias. Gañadora na especie Ouriolo Celia Fornos Gil. Gañadora na especie de Tesil Claudia Vázquez Carballeira. Gañadora na especie Ra Verde Luana Álvarez Sánchez. Gañadora na especie Rascón Marina Paz González. Comenzamos a categoría de mayores de 14 anos. Gañadora na especie Rata de Auga, Cristina Fariña Fernández. Gañadora na especie Bogan Marta Álvarez López. Recolle o premio no seu lugar un membro do Grupo Naturalista Hábitat. Gañador na especie Mosca da Pedra José Manuel Bretón Pardo. Gañadora na especie Mosca de Mayo, Mercedes Vázquez García. Gañador na especie Auganeira, Alejandro Martos Troncho. Gañadora na especie Lavandeira Real, Melisa Delgadillo Lucero. Gañadora na especie Morcego de Dobentón, Blanca Corro Toral. Gañador na especie Ouriolo, Edgar Luis Ortiz Cundins.
Gañadora na especie de Tesil, Erika García Cardesín. Gañadora na especie Vascón, Candela Avendaño Iste. Recolle o premio no seu lugar María Álvarez Fernández. Nesta segunda categoría, atendendo ao especificado nas bases reguladoras do certamen, na que un mesmo autor só pode ser premiado nunha das súas obras, o xurado decide indexar de exceptos os premios nas especies Gaiteiro Azul, Merlo Rieiro e Abeleira. Quédanos agora os primeiros postos do certamen. Empezamos polo terceiro premio, dotado con 50 euros, e gañador na especie Libeliña do Lusco Fusco. Entrega o diploma Ricardo Vázquez, director do Departamento de IMAX de Masí de Malsa, e a premiada é Irene de Diego Tamayo. O segundo premio, dotado con 100 euros, é gañador na especie Freixo común. Entrega o diploma Ricardo Ferreiro, presidente do Grupo Naturalista Hábitat, e a premiada é María Olivia Buján. E o primeiro premio do certame, dotado con 150 euros, é gañador na especie Ra Verde. Entrega o diploma María García, concelleira de Medio Ambiente de Concello da Coruña. A premiada é Andrea Rodríguez López. Non pode estar connosco e recolle o premio no seu lugar un membro do Grupo Naturalista Hábitat, Santiago Vázquez, vicepresidente. Esperamos contar con vos o ano que ven e que sigamos disfrutando estas bellísimas obras que habéis feito. Sobre todo, contamos con todos os nenos que, como dixeron todos os participantes, son o futuro, e con toda esa categoría que damos a adultos nas súas obras. Moitas gracias, vémonos na próxima. Ahora vamos a hacer la foto de familia con todos los premiados y las autoridades. ¿Les importa venir hasta aquí?